E precisamente nese Centro Cultural da Parroquia de Xinzo é onde nace a Banda Xuvenil de Música, que agora vai facer a súa primeira intervención para o certamen.
E agora sí, agora imos escoitar a segunda actuación da Banda de Música Xuvenil de Xinzo. Van interpretar Alborada Galega de Pascual Veiga.